bastante. Vecinos, veciñas, arrimádevos, achegádevos. Temos que demostrarlle que non queremos máis porquería en Coruxo, que xa temos bastante, que hai máis alternativas, que non é o único sitio Coruxo para poñer unhas valles depuradoras, que Vigo é moi grande, a Bisbarra tamén. Entonces, que busque máis sitios. Nós non temos por que seguir tragando toda a porquería de todo Vigo e da Bisbarra. Nós non temos por que vivir mal, non temos por que vivir contaminados, non temos por que estar sufrindo 12 anos seguidos como levamos sufrido. Xa hemos pagado bastante. Menos apartad un poquito. Ahora, hay elección. Aprovechemos, castiguemos